Despois de moitas reivindicacións e peticións, os veciños de Monteporreiro poden ver cumpridas as súas demandas nos vindeiros meses, xa que o voceiro do goberno local anunciou esta mañá que a empresa de gas natural Fenosa conta xa coa autorización necesaria para levar a cabo o soterramento da liña de alta tensión que pasa por este barrio e, polo tanto, que mañá mesmo poderían comezar a realizar estes traballos. Entón, efectivamente, onde quería chegar. Por tanto, Fenosa, digamos, pode empezar cando queira os seus traballos. Outra cousa é que, bueno, polas contas que teñan, lle interese en retrasar ou liala. Ademais, Raimundo González tamén informou de que nos vindeiros días o Concello outorgará licenza para a rehabilitación integral da antiga delegación da Xunta de Galicia na rúa Benito Corval. O portavoz municipal explicou que os servizos técnicos do Concello están a ultimar os trámites para autorización. Esta actitude, por un lado, dis que, ainda que presenten recurso, poden